Que tal, saudos? Un ano máis e con este xa van 5, Pontevedra conxela as súas taxas e impostos. Vemos os detalles en cuestión de segundos. Isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. O Concello de Pontevedra aprobou en Xunta de Goberno a conxelación das taxas. Por quinto ano consecutivo non se subirán os impostos de carácter municipal. Esta medida é o primeiro paso de cara á aprobación dos orzamentos pro vindeiro 2019. Por quinto ano consecutivo, os pontevedreses non verán aumentadas as cargas fiscais de carácter municipal. Non se aplicará tampouco a subida do IPC, que segundo a estimación de setembro se sitúa nun 2,3%. O voceiro municipal indicou que de ter aplicado esta subida o Concello ingresaría arredor dun 1.000.000 de euros. Si temos en conta que aproximadamente do orden de 45 millóns de euros que ingresa ao Concello son taxas e impostos, é ben fácil botar as contas. É dicir, non actualización, ou ao revés, se actualizáramos suporía máis de 1 millón de euros de ingresos para o Concello. Ou que é o mismo, se non se actualiza, queda no bolsillo dos pontevedreses máis de 1 millón de euros, non? Con esta medida de carácter fiscal, Pontevedra sitúase entre as capitais de provincia con menor carga impositiva do Estado, segundo o ranking tributario elaborado polo Concello de Madrid. Digamos, o último informe, a última actualización do ranking tributario dos concellos españois que fai o Concello de Madrid, pois a nivel de IBI estamos no posto 42, mantemos a mesma posición que o ano pasado. A nivel de imposto de vehículos de transmisión mecánica estamos no posto 44, baixamos 2 con relación ao ano pasado. No IAE estamos no posto 34, subimos 1. En plusvalía estamos no 39, subimos 3. No imposto de construcións estábamos no 39, baixamos 1, pasamos ao 40. A conxelación de todas as tasas e impostos municipais é o paso previo á elaboración dos orzamentos municipais de 2019, nos que xa se está a traballar. Os servizos económicos do Concello xa están a realizar os primeiros trámites contables, como os cálculos de nómina ou as amortizacións de préstamos. Só queda agardar a que o Goberno Central elabore un borrador dos orzamentos estatais para ter en conta cuestións como o incremento salarial dos funcionarios ou as transferencias económicas aos concellos. Esperaremos durante un tempo a ver se temos un borrador dos orzamentos do Estado para saber dúas cousas que para nós é fundamental, que é incremento salarial por un lado e por outro lado transferencia de económicas que nos vai a enviar o Estado, se son superiores ou non a anos anteriores, etc. De non ser así, pois agardaríamos como 15 días e tal, xa tiraríamos para adiante. Raimundo González lembrou que o obxectivo é que pague todo o mundo e que haxa equidade fiscal. O Concello de Pontevedra vén de recibir o estudo encargado para a redacción da futura ordenanza de utilización dos espazos públicos e mobilidade amable. A nova normativa sustituirá a actual vixente dende o ano 87. O informe, elaborado polo experto Fernando Nebot, inclúe unha vintena de recomendacións como a de reducir a velocidade de todo tipo de vehículos a 10 km por hora nas rúas de plataforma única. O manual técnico apoio na elaboración da ordenanza reguladora da utilización dos espazos públicos e mobilidade amable, redactado por Fernando Nebot, e que se estende ao longo de case 300 páxinas, analiza en detalle as condicións de mobilidade da cidade de Pontevedra, para rematar cunha serie de recomendacións, en total 25, entre as que destaca a redución da velocidade dos vehículos nas rúas de plataforma única ou preferencia peonil a un máximo de 10 km por hora. Até o de agora, este tipo de vías teñen a velocidade máxima limitada a 20 km por hora. Con esta medida preténdese evitar problemas de convivencia e situacións de inseguridade ou atropelos. Sí, porque, digamos que conceptualmente está reforzando a idea de o espacio público, convivencia, coexistencia, que os vehículos non expulsen os peóns, que convivan cos peóns, etc. Está reforzando, o sea, digamos que ese enfoque que, bueno, que por outro lado está ten unhas solucións bastante coherentes. Pódese discutir algún matiz. A proposta afectaría a todo tipo de vehículos, incluindo bicicletas e os coñecidos como vehículos de mobilidade persoal, que engloban ciclos e patinetes eléctricos.
Sobre as bicicletas, recomenda a circulación pola calzada ou, no caso de facelo polas beirarrúas, que sexa no mesmo sentido de circulación que os coches. Os menores de 10 anos si poderían circular pola beirarrúa, pero sempre acompañados por un adulto a pé. Sobre os vehículos de mobilidade persoal, desaconsella a autorización por parte do Concello do seu uso. Se ben explica que entrar a regular o seu uso sería unha labor excesiva a nivel municipal, dada a falta de regulación no marco da Administración Central de Tráfico. En canto á segregación do espazo de circulación, desaconsella-o, sobre todo se a velocidade máxima dos vehículos é inferior a 50 km por hora. O sea, recomenda que a segregación do espacio sexa a mínima posible. O sea, que hai que xustificado moi ben para segregar o espacio. Para segregar o espacio. O sea, para facer un carril bici, para poñer un tranvía, para poñer un carril luz, etc. Nese, que non era, digamos, un obxecto específico da ordenanza. Posiblemente vamos ter que facer, ou vai ter que facer, un traballo sobre eso. Entre as medidas recomendadas tamén está o estreitamento da calzada, acurtar os pasos de peóns con orellas ou lingüetas, ou no que se refire aos lombos, que cubran toda a calzada, que a pendente non sexa superior a 15 graus ou que estean correctamente sinalizados e iluminados. O documento será entregado a todos os grupos políticos da Corporación Municipal, así como a colectivos sociais relacionados co ámbito da mobilidade. Acadado o consenso, procederíase a aprobar a ordenanza. En caso contrario, poderíase implantar como instruccións internas. Nos recibimos o documento que está acabado, pasarase pola Comisión de Infraestructuras, pasarase por todos os servicios municipais, e repito, si hai un acordo, non podo dicir que vai a quedar exactamente, porque igual é unha cuestión, igual hai que cambiala, non? Aquí fai unhas recomendacións hiperdocumentadas. Si estamos de acordo ou podemos chegar a un acordo nos criterios, pois pasará unha ordenanza. Se non chegamos a acordo, pois os servicios municipais e o goberno local afinará isto e quedarán como instruccións internas. O Grupo Municipal Socialista faise eco das protestas dos veciños da Rúa Eduardo Pondal polos inconvenientes que está a causar a supresión dun carril de circulación debido ás obras de reforma entre as rúas Filgueira Valverde e Uxío Novoneira. En resposta a estas declaracións, o goberno local lembrou que as obras están a piques de rematar e asegurou que unha vez finalizadas se recuperarán os 3 carrís cos que conta a vía. O primeiro que me sorprende é unha crítica nesta altura, porque aquí isto foi a unha modificación de crédito, o proxecto estaba, votouse a favor deste proxecto no pleno, o proxecto foi presentado en comisión, estudouse, explicouse, sempre se di nas comisións que se algunha dúbida hai que se plantexe, que podemos verla en outro momento, que cando queiran, que se pode volver a tratar os proxectos, e vistes que este levou unha tramitación longa, e agora veñen con que se modifique o proxecto. Home, hai que ser un pouco serios para empezar. O PSOE denunciaba que as obras están a supor a supresión da zona de aparcamento dun carril na marxe dereita en sentido de entrada á cidade. Segundo os socialistas, esta situación provoca grandes retencións ao tratarse dunha arteria fundamental para o tráfico de entrada e saída que conecta coas estacións de ferrocarril e autobuses e tamén coa autoestrada. Demetrio Gómez indicou que as obras rematarán nuns 15 días e que pasado este tempo, Eduardo Pondal recuperará o terceiro carril de circulación que permite o acceso dos vehículos cara ao Uxío Novoneira. Para que isto sexa posible, tendo en conta a ampliación da beirarrúa, a zona de aparcadoiro pasará a ser en liña en lugar de en batería. O concelleiro lembrou que durante as obras sempre se sofren algúns inconvenientes, pero que a veciñanza de Pontevedra está a colaborar de forma extraordinaria para que todo se leve a cabo en tempo e forma. Estaremos pendentes á evolución desas obras. O novo reitor da Universidade de Vigo, Manuel Reigosa, presidiu esta mañá a primeira sesión ordinaria do Consello do Campus de Pontevedra. Na xuntanza amosou a intención do novo equipo reitoral de aumentar o persoal, pero que haberá que recortar en partidas accesorias. Valorou positivamente a matriculación para o presente curso, que se sitúa en torno ao 96%, e anunciou un futuro plan de captación de alumnado estranxeiro, especialmente dirixido aos países de Iberoamérica e tamén da lusofonía. Imos ter que facer recortes en algunhas partidas que para nós son menos prioritarias porque esperamos poder contar con máis persoal, non?
Nestes momentos o campus de Pontevedra ten por enriba dun 96% de ocupación, o que quere decir que prácticamente todas as nosas titulacións son moi ben valoradas polo estudantado. Anunciamos tamén que vai haber un plano específico de captación de alumnado para o futuro que ten que ver coa atracción de alumnado estranxeiro e nos ímonos fixar especialmente nos países de Iberoamérica e en toda a lusofonía para intentar aproveitar tanto o castelán como o galego para atraer estudantes ás novas titulacións e que dentro dese plano haberá un agarimo específico con aquelas titulacións que teñen máis dificultades de xeito histórico, non? A Xunta de Goberno Local de Pontevedra aprobou un convenio de colaboración coa Deputación para o desenvolvemento de actividades culturais e de promoción da cidade. O acordo, que ascende a preto de 472.000 euros, servirá para financiar tanto programas xa coñecidos polos pontevedreses como novas citas coa cultura. Cubre parcialmente unha serie de programas, moitos deles xa coñecidos por todos vós, pero que cito así porque non son moitos. Pois, por exemplo, Surfin Lérez, Sete Falares, Novos Cinemas, Paseantes, Itineranta, Festa dos Libros e, en todo caso, novos, pois estaría Pontevedra, unha cidade no século XXI, un programa que é Cabos Soltos, e outro que é Experimente a Acción, e un último que se celebrará no mes de novembro aproximadamente, que é Urtopías. E hoxe abre o prazo de presentación de solicitudes para participar no tradicional Mercado das Flores na Praza da Ferrería. A feira vaise celebrar entre o 31 de outubro e o 1 de novembro. Todas as persoas interesadas en vender flores deberán presentar a súa solicitude ata o vindeiro 26 deste mes nas dependencias da Administración do Mercado. O ano pasado participaron no mercado 53 postos cunha ampla e variada oferta de flores, centros e tamén de plantas. A feira celebrouse cunha moi boa acollida por parte do público. De feito, o evento converteuse xa nun clásico ineludible para lembrar os nosos defuntos. O presidente do PP de Pontevedra mantivo un encontro con representantes dos veciños dos Praceres contrarios á ampliación da depuradora. Rafa Domínguez trasladoulles o seu apoio aproveitando a concentración que os veciños da zona organizan cada domingo. O candidato popular á alcaldía da cidade defendeu melloras na Edar e cargou contra o goberno local porque, segundo dixo, a todo agora o alcalde Lores nunca se opuxera á ampliación da depuradora. A comunidade de Montes de San Xoán en Poio iniciou o proceso para que o bosque de Colón se converta en espazo natural protexido. A Administración Autonómica admitiu a trámite esta iniciativa do PP local para que se inicie o procedemento. O bosque de Colón, único en Europa, é un espazo con máis de 500 exemplares de secuoias vermellas californianas. Foron plantadas no ano 1992. A Policía Local de Poio rescata un can atropelado por un vehículo que se deu a fuga sen prestar auxilio ao animal. Os feitos tiveron lugar na avenida de San Xoán. Axentes da Policía Local chegaronse ao lugar alertados polos veciños da zona. Non conseguiron localizar o condutor xa que non había testemunhas presenciais no momento do sinistro. O dono do can foi... Pontevedra acollerá este domingo, 21 de outubro, a 23ª edición da súa media maratón. Os organizadores da proba, que partirá do pabillón do Centro Galego de Tecnificación Deportiva, confían en acadar os 1.500 participantes. Queda apenas un día para que remate o prazo para inscribirse na media maratón de Pontevedra e contase con que nesta 23ª edición se chegue aos 1.500 corredores. Van 1.050 inscritos a día de hoy, la gente se inscribe a lo mejor un tercio, igual una media maratón un poco menos en los últimos días, en las últimas horas, sumado que después también tenemos una participación fija que aún no están subidas, o queremos que no están subidas, de la propia Brilat y de la Escuela Naval, o sea que nos pusimos de meta 1.500, un objetivo ambicioso, pero realista, y bueno, por lo menos a partir de 1.300 yo creo que podría ser bastante viable. A carreira, que repite o percorrido de edicións anteriores, partirá das inmediacións da Ponte dos Tirantes ás 11 horas e transcorrerá polos 21 kilómetros que se reparten nas dúas voltas ao circuito urbano, homologado no seu día pola Real Federación Española de Atletismo. A meta estará situada no interior do Centro Galego de Tecnificación Deportiva. A participación ten un custe de 20 euros, que inclúen a camiseta da proba e o habituallamento, que se realizará cada 5 kilómetros.
A partir de mañán poderánse recoller os dorsais na Rúa Peregrina número 6. Na xornada do sábado e do domingo xa haberá que facelo no pabillón do Centro Galego de Tecnificación Deportiva. O seu éxito e o seu maior reclamo, eu penso que é que cada un se ponga a súa propia meta. O sea, non todo o mundo sale a unha media maratón con idea de gañar, porque, bueno, as medias maratóns tampouco son para calquera, hai que estar relativamente preparado para correr esa distancia, pero sí que cada un pode poñerse o seu pequeno reto de simplemente rematala, de ganarlle ao veciño, de gañarlle ao seu amigo, de facer o mellor tempo que fixe nos últimos 5 anos, de non desfallecer na meta, o sea, cada un pode ter o seu obxectivo propio. Para todos aqueles corredores que queiran recoñecer o percorrido, mañá martes 16 de outubro haberá unha quedada ás 20 horas no pabillón do Centro Galego de Tecnificación Deportiva. Os participantes, acompañados pola policía local, poderán correr polas rúas polas que transcorrerá a proba. Así chegamos ao remate por hoxe deste tempo de noticias en Canal Rías Baixas. Non marchen, porque de contado chega a segunda entrega do programa Ponte Verde. Nos volvemos mañá a partir das 9:30 con toda a actualidade. Adeus.